Bueno, ben, moi bo día, moito obrigado por asistirdes a esta comparecencia pública na que van tomar a palabra a nosa deputada e portavoz de Pesca no Parlamento Galego, Rosana Pérez, e tamén o noso deputado e portavoz do BNG no Congreso, Néstor Rego, unha comparecencia na que, para além da miña presenza como portavoz municipal de Vigo, acompáñannos tamén representantes institucionais e responsáveis do BNG nos concellos de Nigrán, de Baiona, de Redondela, de Cangas, de Oia, da Guarda e tamén do Porriño, en suma das comarcas que están afectadas ou atinxidas polos proxectos de novos parques eólicos mariños Volanteiro, promovido por Capital Energy, e Celta 2, promovido por Ferrovial, que, como saben, promoven ou pretenden instalar 34 aeroxeradores de grande potencia a apenas 50 km da nosa cidade. Estes proxectos insírense dentro do boom eólico que o Partido Popular está a impulsar e co que o único que se persigue é insistir na depredación do noso territorio. Neste sentido, compre sinalar que o Bloque Nacionalista Galego fomos a primeira forza política en alertar de maneira expresa en denunciarmos que estes proxectos, tanto Volanteiro como Celta 2, supoñen unha gravísima ameaza tanto en termos ambientais como para unha actividade estratégica e esencial para o desenvolvemento económico da área de Vigo, do sur do noso país e do conxunto de Galiza, como é a pesca. Eu, antes de darlle a palabra a Néstor Rego e a Rosana Pérez, que vai ser a primeira en intervir, sí que quixera, en chave local, sinalar que o BNG temos que insistir en reclamar ao Goberno Municipal de Abel Caballero unha posición máis firme, unha posición máis enérxica fronte esta agresión, para alén dos reparos xutís, dos reparos mornos que ten formulado até o momento a través de algúns informes. O problema desta ameaza ambiental non é só o posible impacto estético ou visual dos aeroxeradores, tampouco a eventual afectación que este proxecto poidera ter na candidatura das CIES Patrimonio Humanidade. E é por iso que o BNG anunciamos tamén que a nivel municipal imos seguir insistindo en reclamar que o Concello de Vigo ten que emprender todas as accións políticas, administrativas, institucionais ou mesmo xurídicas que correspondan para frearmos esta agresión ambiental. Unha posición que se insire dentro do obxectivo do BNG, da pretensión do BNG de seguirmos a plantar cara, a dar a batalla en contra deste boom eólico depredador e precisamente para dar conta das iniciativas e das accións que a nivel concreto imos seguir a desenvolver no Parlamento Galego e no Congreso dos Deputados. Xa lle cedo a palabra, en primeiro lugar, a compañera Rosana Pérez. A todos e a todas, pois ben, efectivamente, como acaba de dicir o noso portavoz municipal, estamos a asistir no noso país a unha verdadeira ofensiva das grandes compañías eléctricas a respeito das súas pretensións de instalar tamén parques eólicos mariños, non? Tal é así, tal é esta ofensiva que neste momento hai xa 9 proxectos presentados que abranguerían zonas distintas, zonas diferentes da nosa costa e, efectivamente, 2 deles sitúanse aquí na zona sur, o Volanteiro e o Celta 2. Ben, o Bloque Nacionalista Galego hai tempo xa que expresou con moita claridade cal é a nosa postura a respeito da instalación de parques eólicos mariños na costa galega e, por extensión, tamén no Cantábrico noroeste. E a este respecto, a nosa posición é baseada principalmente en máis cousas, pero principalmente en que a plataforma continental galega é complexa e morfolóxicamente é singular, é curta. Nós entendemos, e ademais polo asesoramento técnico que temos neste caso, entendemos que non é apta para instalar este tipo de parques eólicos, pero é que ademais resulta que nas nosas costas concéntrase precisamente pola súa grande produtividade, concéntrase pois un número de embarcacións do sector pesqueiro que evidentemente non ten parangón en ningún outro punto do Estado español. A Xunta de Galiza, que non se ten pronunciado con tanta claridade como ten feito o Bloque Nacionalista Galego a toda agora, mantén un discurso absolutamente ambiguo. Por un lado, di defender ao propio sector pesqueiro que
de comer no noso país, emprega no conxunto do sector, tamén abranguendo o mar industria, a máis de 120.000 persoas, mantén por un lado o discurso da defensa dese sector, pero por outro alenta efectivamente este tipo de instalacións. Pois ben, nós vimos de presentar unha serie de iniciativas no Parlamento galego precisamente para que tamén o Partido Popular e o Partido Socialista, pero neste caso tamén para que o partido que sustenta o goberno en Galiza, o Partido Popular, se pronuncie claramente a respeito do que significan e do que xa están a significar a presentación destes proxectos. Por certo, uns proxectos que se están a presentar sin aínda existir a normativa que os ten que regular, sin aínda estar aprobada polo Estado español. E queremos que o Partido Popular se pronuncie, primeiro, como valora, en todo caso, que todas estas empresas xa se estén pronunciando a respeito de instalar parques eólicos nas nosas costas, e queremos que se pronuncie claramente a respeito de que Galiza ten unha serie de competencias en ordenación do espazo marítimo, en protección do medio ambiente e ten tamén competencias en execución de acción sobre o salvamento marítimo e sobre a loita contra a contaminación mariña, sobre os que a Xunta de Galiza non se está a pronunciar. É curioso que nun momento onde a Xunta está a facer cuestión dun anteproxecto da lei do litoral que ten preparado, donde reclama efectivamente que as competencias do litoral son de Galiza e con eso ven a concordar co que o Bloque Nacionalista Galego leva dicindo tantos anos. E é curioso que exista neste momento un informe do Consello Consultivo de Galiza a respecto precisamente destas competencias e que neste tema en concreto, no da instalación de parques eólicos mariños, a Xunta non sexa quen de se pronunciar con claridade e efectivamente de reclamar ao Estado que neste tema concreto tamén ten moito que decir. Moi ao contrario, está a utilizar este tema tamén como confronto co goberno do Estado e non está a reclamar as competencias que, según o propio Consello Consultivo, son nosas incluso dentro do mar territorial, é dicir, hasta as 12 millas. Por lo tanto, nós entendemos que a Xunta ten que deixarse de ambigüidades, ten que pronunciarse con claridade e ten que escoller, ten que optar entre o que ven facendo a toda agora, que é darlle pábulo absoluto ás grandes empresas eléctricas que están a depredar xa en terra o noso territorio, ou ten que optar por un sector preexistente que é o sector pesqueiro, que é moi potente no noso país e que, como antes dixen, dá emprego no seu conxunto a máis de 120.000 persoas. Nós, dentro do Bloque Nacionalista Galego, témolo claro. Nós optamos, primeiro, porque as nosas costas sigan mantendo e incluso se poda, porque ten potencialidade, se poda potenciar esa actividade do sector pesqueiro e optamos, evidentemente, por un modelo enerxético absolutamente distinto ao que ven promovendo o Partido Popular, por un modelo enerxético que ten que ter participación pública, dende logo, e que, evidentemente, ten que defender o territorio galego, tanto no mar como en terra, e, polo tanto, non ten que primar ou non ten que prevalecer os intereses das grandes compañías eléctricas que é as que o PP ven favorecendo tradicionalmente. Polo tanto, nos imos defender con estas iniciativas presentadas estes días outra vez a nosa postura porque entendemos que temos razón, que está xustificada e porque hai sectores, o sector nomeadamente pesqueiro, marisqueiro e no seu conxunto o sector mar industria
que dan moito traballo no noso país e que teñen aínda moita potencialidade e que, polo tanto, teñen que ser defendidos. E tamén, por certo, sectores que todos eles influen nas economías das nosas comarcas, influen moi positivamente nas economías das nosas comarcas, o cal é bo para o conxunto do país. Os compañeiros Xavier Pérez Iglesias e Rosana Pérez, a posición do BNG en relación coa eólica mariña é clara. Consideramos que non é espazo a Costa Galega para a implantación de instalacións de eólica mariña, de parques de eólica mariña, polas características da nosa plataforma continental. Podemos simplificalo precisamente nestes dous proxectos de parques eólicos que temos aquí, os dous a menos de 30 km da Guarda. Hai que pensar que noutros países europeos do Atlántico Norte, por exemplo, en Países Baixos, Dinamarca, os parques eólicos están normalmente a unha distancia de 60 km, non de menos de 30 km, e unha afectación ambiental importantísima aos ecosistemas mariños, cunha afectación visual tamén importantísima e, sobre todo, cunha afectación ao sector productivo pesqueiro moi grande. Aquí o que se está facendo realmente, o que están facendo os gobernos español e galego, é priorizando os intereses das grandes enerxéticas frente aos intereses do sector pesqueiro galego. Justamente o contrario do que se debe facer, polo menos o contrario do que quere facer o BNG, do que entende o BNG que hai que facer, que é privilexiar un sector productivo que, como dicía Rosana, dá traballo a 120.000 persoas e dá de comer a millóns de persoas frente aos intereses dunhas grandes empresas do sector eléctrico. E por que dicimos isto? Porque alguén pode pensar máis a enerxía eléctrica é necesaria. Sí, evidentemente, a enerxía eléctrica é necesaria e, ademais, temos claro que, segundo avance o proceso de transición enerxética, vai aumentar a demanda de enerxía eléctrica frente a outras fontes enerxéticas. Pero hai que saber, primeiro, por iso, pois, como dicía Rosana, nos defendemos un modelo diferente, hai que saber, primeiro, que aquí o que estamos diante dunha ofensiva de espolio enerxético, eléctrico en concreto, ao noso país. Galiza produce xa máis enerxía de fontes renováveis da que consome. Fixémonos que os datos son para o ano 2021 aproximadamente 25.000 xigavatios de produción, 18.000 e pico xigavatios de produción de fontes renováveis e 17.000 xigavatios de consumo. Pero Galiza ten neste momento sobre 4.000 megavatios de potencia instalada, cos que se veñen de aprobar estamos xa prácticamente duplicando eso, en algo máis de 7.000 megavatios de potencia eólica instalada. E estamos con 9 proxectos de eólica mariña que están entre todos duplicando o obxectivo que ten marcado o goberno español para todo o Estado español para o ano 2030. Quer dicir que hai un sobredimensionamento no noso país das instalacións de eólica, tanto terrestre como mariña, que están en función dos intereses das grandes eléctricas e non precisamente dos intereses aos que debería servir, que é o desenvolvemento social e económico do noso país. E, por tanto, nós, frente a este espolio claramente colonial, en que Galiza parece máis unha vez estar destinada por parte do goberno do Estado español a produción de enerxía eléctrica para o conxunto do Estado español, sin tomar en conta os impactos negativos que ten non só no medio ambiente, que son moi importantes, no patrimonio e, sobre todo, no medio de vida de millares de persoas nos sectores primarios, tanto na agricultura e na gandería, como na pesca, como é este caso que estamos denunciando. Frente a ese modelo, defendemos, lóxicamente, un modelo distinto, un modelo que se basea na produción a menor escala e máis próxima dos centros de consumo. Se queredes facer unha comparación, como decía, Galiza ten
máis de 4.000 megavatios de potencia instalada, vai camiño dos 7.000, 8.000, e ten 300 proxectos de eólica terrestre máis este de eólica mariña. Madrid, por exemplo, a Comunidade de Madrid, ten 0 megavatios de potencia instalada, 0 proxectos de eólica en tramitación, porque é máis fácil consumir a enerxía que produce en Galiza, aguantándonos os impactos sociais e económicos negativos e, finalmente, pagando a enerxía ao mesmo prezo. Isto non ten ningún tipo de xustificación. Por iso, para alén do máis, o BNG continúa reclamando unha tarifa eléctrica galega. E queremos, ademais, que se cambie o sistema de autorización administrativa, que son as empresas as que elixen onde instalarse, por un sistema de concurso público en que sexan as administracións as que decidan onde un parque eólico pode ser instalado. Nos entendemos que no mar en ningún sitio, na nosa costa en ningún sitio, pero en todo caso tamén habería que cambiar ese modelo. Decían antes, Xavier e Rosana criticaban este impulso que quere dar o Partido Popular de forma descontrolada a produción de eólica no noso país, de eólica terrestre e de eólica mariña, pero nisto a verdade é que PSOE e PP concordan absolutamente, en dar barra libre ás grandes empresas eléctricas para a instalación de parques tanto de eólica terrestre como de eólica mariña. Eu quero lembrar que o goberno español do PSOE e de Podemos vende a aprobar un decreto, o decreto 2022, que hai 15 días foi, menos de 15 días, foi convalidado no Congreso, en que modifica o procedimento administrativo de tramitación dos parques eólicos terrestres para eliminar a declaración de impacto ambiental, facendo que sexan as empresas as que digan se ten afectación ou non, e a administración fiándose disto para todo tipo de parques, incluídos os de máis de 75 megavatios, os que antes tiñan limitado isto. Isto é simplemente barra libre ás empresas, deixar que as empresas se instalen onde queiran. O BNG está en contra, por iso presentamos xa unha proposición de lei para modificar novamente ese procedimento administrativo e recuperar a tramitación anterior. Pero neste caso, por non alongarme excesivamente, como estamos diante de parques de eólica mariña que si non están afectados por esa normativa, quero recalcar algo que se dicía Rosana. Están en tramitación os plans de ordenación dos espazos marítimos. Están en tramitación, ainda non están aprobados definitivamente. Por tanto, fixadevos o absurdo de que se estean tramitando proxectos de parques eólicos sin que a normativa básica estea aprobada, cando ademais xa sabemos que estes parques incumpren os criterios da Declaración Ambiental Estratégica do POEM, do Plan de Ordenación dos Espazos Marítimos. Estamos falando de dous parques, o Volanteiro e o Celta 2, ambos situados, como dicía, a menos de 30 km da Costa da Guarda, ambos con 34 xeradores e con 510 megavatios de potencia instalada, cunha grande afectación a zonas de alto interese ambiental e productivo, e poderíamos dicir que tamén turístico. Antes xa facía referencia a Xavier, pois como podería afectar a futura as CIEs, a condición de parque natural das CIEs, e cunha afectación tamén en terra moi importante, porque aquí estamos falando nun caso de 45 kilómetros de liña de evacuación no mar, 10 deles dentro da ría de Vigo, outro de 25 kilómetros de liña de evacuación no mar, o Celta 2, nun caso con 20 e pico kilómetros tamén de liña terrestre que afectaría os concellos de Vigo, Redondela e Pazos de Borbén, e noutro que afectaría os concellos da Guarda, o Rosal, Tomiño e o Porriño. Tanto cuns impactos na vida das persoas realmente moi importantes.
E para que? Pois para maior negocio de grandes empresas, porque xa dicimos que non estamos falando de que sexa unha produción imprescindível para o desenvolvemento social e económico do noso país. Galiza xa está enviando para fora neste momento 30% da enerxía que produce, como decíamos, xa cumprimos o criterio da Unión Europea para o ano 2030, xa producimos máis de fontes renováveis do que consumimos e, por tanto, as necesidades de enerxía que pode haber noutros territorios do Estado entendemos que se deben resolver neses territorios cunha produción a menor escala máis próxima dos centros de consumo, porque iso evitaría o impacto que teñen liñas de evacuación de centos de kilómetros e permitiría tamén a perda de enerxía que se produce con ese transporte, non? E posibilitaría mesmo reducir, por os custos que ten ese transporte, reducir o custo da factura eléctrica. Por tanto, defendemos ese outro modelo e, evidentemente, o BNG en todos os concellos afectados por estes dous parques, pero no conxunto de Galiza, vai sopor a implantación de proxecto de eólica mariña nas nosas costas, defendemos o sector pesqueiro e marisqueiro, defendemos o futuro dun sector que é chave para o noso país e vámonos opor nas institucións en que estamos, con iniciativas como as presentadas no Parlamento de Galiza ou no Congreso de Diputados, en concreto, neste caso, pois tanto con pregunta como proposición non de lei en pleno en comisión en relación con estes dous parques, en relación en xeral coa eólica mariña, senón tamén íbamos a por